respectabilidade como terceiros no negocio da prostitución e facilitalles o ambiente de mercadeo propicio para a violación e a comercialización dos corpos das mulleres e tamén, por suposto, brindalles impunidade. Bueno, pois a verdade, certamente, eu creo que nesta iniciativa, señora Adán, tamén hai que falar destas cuestións que están hoxe no debate social do noso país, tamén en Galicia, e creo que se hai unha forma bárbara de explotación sobre o ser humano nesta parte que somos ou representamos as mulleres, sin lugar a dúbidas, está da man da legalización da prostitución como un traballo máis. Este modelo tamén moi alemán que se ten incorporado ou mesmo que se ten defendido respecto mesmo da necesaria ou exixencia de cotizar pola barbarie da explotación das mulleres polos homes. Certamente esta iniciativa ten relevancia polo que dixen ao principio, porque fala dun dereito humano fundamental, porque fala da igualdade, desa igualdade que hoxe conmemoramos que a República, o 14 de abril, dese imaginario colectivo que brinda ou brindou a loita de moitos homes e mulleres para conseguir un mundo máis xusto. Pero fala tamén de normas que xa están incorporadas ao imaginario colectivo e tamén ao xurídico, pero que están sendo violentadas diariamente no noso país, desas normas que se incorporaron, por exemplo, aos tratados dende o ano 57, pero ou mesmo en directivas recentes no ano 2006, pero insistimos que sigue a ser violentadas pola política do Partido Popular e particularmente pola política de Alberto Núñez Feijóo. Esas normas que se atopan nos convenios da OIT e que son violentadas diariamente. Se fixéramos unha xestión, un balance dos cinco anos, máis de cinco anos de xestión de Alberto Núñez Feijóo, diríamos que as mulleres no noso país temos máis paro, peores salarios, peores prestacións de desemprego, peores pensións, peores condicións de traballo, menos servicios sociais e, por suposto, estamos succionadas por un burato inmenso, negrísimo, que se chama emigración. Temos datos terribles respecto da situación laboral das mulleres. Efectivamente, perdemos postos de traballo, destruíronse no ano pasado máis de 2.000 postos de traballo nas mulleres. Temos, segundo a Axencia Tributaria, nada máis nada menos que 93.000 mulleres que nun ano tributaron, declararon 1.861 euros brutos anuais. E estamos a falar do 20%, segundo a Axencia Tributaria, das asalariadas galegas. Temos as pensións máis baixas do Estado, pero pensións que xa nos gustaría as mulleres termos a media das pensións que acadan os homes. Perdemos 51.000 mulleres traballadoras. Temos faciana de contrato parcial. Un de cada catro dos contratos, de cada catro contratos que se asinan no noso país, segundo os informes que se acaban de publicar, son acaídos polas mulleres. E temos unha estructura de conciliación laboral que, como reflicten os estudos que se están publicando, está fracasada. Nos movemos nun modelo de conciliación laboral que está sendo unilateral, é dicir, de maneira certa e unívoca por parte das traballadoras. Segundo, que reproduce os roles machistas, que nos incorpora as mulleres como cuidadoras de nenos, nenas e dependentes. E, en terceiro lugar, ademais, que alimenta a fenda salarial. Por tanto, señora Adán, claro que imos apoyar a iniciativa en todos os puntos que vostede plantexa. E eu tamén quero mandarlle unha pequena lembranza a Eduardo Galeano, que nos estará escoitando en algunha parte do mundo. Cando ese preguntaba, son marxiano, pois como neste mercado laboral patas arriba, dicía él, pois teremos que darlle a volta para que podamos camiñar sobre os seus pés. Seguramente, él tamén querría que as mulleres camiñemos patas ao revés sobre un mundo no que academos dereitos iguais entre homes e mulleres, teñamos iguais salarios, teñamos iguais condicións de traballo e, sobre todo, teñamos algo brutal, que é que non haxa nenos e nenas prostituídas no mundo. Gracias, señora Díaz.